Lugo será en novembro de novo a capital galega do sector lácteo nunha das citas agrogandeiras claves do ano. Será agrocelebra os días 10 e 11 do vindeiro mes as xornadas técnicas de vacún de leite co apoio da Deputación que acolleu este xoves a presentación da súa 19ª edición, unha das máis especiais xa que recupera o formato presencial tra a pandemia. Gracias a todos eles podemos dicir con orgullo que as xornadas técnicas de vacún de leite de Seragro son un referente a nivel nacional como foro de formación e debate para todo o sector productor do país. Para nós, apoiar o sector primario para que sexa sostible e competitivo é un compromiso e é algo imprescindible. Se queremos colaborar a contribuir fixar poboación no rural e afrontar con maior seriedade os problemas demográficos que temos na nosa provincia, pero tamén en toda Galicia. E é que a produción de leite galego supón máis dun 40% do de toda España e sitúa a Galicia nunha das maiores produtoras de Europa. Un compromiso esencial, por tanto, cun dos sectores estratégicos da economía da nosa provincia que a institución provincial demostra con proxectos como a Granxa Experimental de Leite que xunto a USC ten en marcha nas súas instalacións da Granxa Galloso Castro. O primeiro centro público experimental de Galicia que aúna formación e investigación sobre o sector lácteo e que constitúe a mostra máis palpable e máis destacada deste compromiso. Nesta ocasión, as xornadas que volverán reunir na Facultade Veterinaria do Campus de Lugo a gandeiros, técnicos e estudantes de toda Galicia abordarán os retos da produción do sector lácteo e o benestar animal, da man de grandes expertos de todo o mundo e todo nun marco global de desconcerto por mor da guerra da Ucraína.